Que tal? Benvidos ao Preguntoiro, noso espazo de entrevistas. Esta semana estamos a falar con representantes políticos en Santiago e pechamos neste xoves coa presenza do alcalde de Agustín Hernández. Moi boas, benvido, alcalde. Boas tardes. Pois imos comezar, como dicimos, esta semana foi semana de entrevistas con varios representantes dos distintos grupos políticos en Santiago e o tema estrela era esa visita, esa presenza en Santiago de Angela Merkel e de Mariano Rajoy, así que hai que facer valoración, non? Son días de comentar un pouco ese encontro. Para vostedes, visión totalmente positiva, supongo que tamén xa os expresou vostede. Efectivamente, foi unha oportunidade de que Angela Merkel coñecera o camiño, a nosa catedral, a nosa cidade, que tivera esa imaxe que levou as súas verbas wonderful, precioso, e que deixou claro que tiña vontade de regresar. Invitou ao noso presidente Rajoy a visitar a súa patria chica, por lo tanto, un éxito de repercusión nun mercado emisor de turistas que é interesante e que é estratégico para a nosa cidade, para a nosa economía e, en definitiva, entón, para todos os composteláns. Quizáis o que máis interesaba neste caso para Santiago non eran os temas que estaban na axenda, porque eran temas de carácter internacional. O que máis interesaba era esa promoción de que eles estiveran aquí e saíran nos medios internacionais. Pois, efectivamente, eso é importante, pero tamén temos que ser realistas que o noso presidente teña línea directa e sintonía coa líder do primeiro país da Unión Europea, que España e Alemanha teñan unha liña de acción política similar que permita progresar no que é a situación económica da Unión Europea, é importante tamén para Santiago de Compostela, que a chanceller confirmara a Luis de Guindos como presidente do Eurogrupo, manifestara claramente o seu apoio, demostra o peso político de España, ten un reflexo, polo tanto, na nosa situación no marco da Unión Europea e ten, lóxicamente, unha repercusión positiva para Santiago, que é parte de Galicia, parte de España e parte de Europa, lóxicamente. Están, entonces, vostedes tamén satisfeitos cos contidos desa reunión, porque dende a oposición si nos dicían que lles faltaban temas na axenda, temas ao mellor máis relacionados con Galicia. Non sei se vostedes pensan que tiñan cabida nesta reunión aproveitando que estaban en Santiago ou que non era o momento. Penso que en cada momento toca o que toca. É evidente, insisto, que todos aqueles acordos que foron acadados nesa xuntanza son positivos tamén para Galicia, pero lóxicamente creo que era unha xuntanza onde o obxectivo era un trato directo entre o noso presidente e a chanceller alemana, polo tanto, que poideran ter ese contacto que moitas veces é imposible acadalo en xuntanzas multilaterais, onde o marco é diferente e a proximidade tamén é diferente. É evidente que do contacto persoal, do contacto directo, sempre obtense un bo resultado e por iso creo que foi unha reunión positiva. Poderíase terse celebrado en moitos outros lugares de España e tamén de Alemanha e, sin embargo, non obstante, o noso presidente, que naceu aquí en Compostela, tivo o detalle de que poidéramos disfrutar e ser os anfitrións desa xuntanza ao máis alto nivel e, por tanto, creo que non admite ninguna discusión que esta foi unha oportunidade para que Santiago tivera unha repercusión fora das nosas fronteiras. Tivos vostede a oportunidade de estar preto da chanceler, de Mariano Rajoy xa estivo preto moitas veces, pero digamos que a visita de Angela Merkel era un pouco o acontecemento. Non sei que impresión lle deixou. Pois deume unha impresión, a verdade é que probablemente moitas veces cando vemos alguén na televisión, non preto de nós, temos unha imaxe de lonxanía, de dureza, de marcar as distancias, e a verdade é que tiven ocasión de falar con ela e tiven ocasión de comprobar que é unha persoa próxima, que é unha persoa que mostra moito interese polo que se está a falar con ela. É impresionante o detalle, as preguntas que fixo respecto do Pórtico da Gloria, tamén da nosa Praza do Obradoiro, e, polo tanto, creo que é unha persoa normal, sensible, que mostrou tamén unha cercanía, posto que no paseo que tivemos oportunidade de dar tanto no Obradoiro como na propia catedral, cando veu alguén da súa nacionalidade, acercouse, mostrouse sonrinte e demostrou unha proximidade e unha cercanía
que a verdade é que cando ves pois, a esa persoa pois, na televisión dá a sensación de que non é tan próxima. Os que non se mostraron nada cercanos a Angela Merkel foron os manifestantes desa concentración que convocou o BNG, estaba prevista na Praza da Quintana, logo parece que se quixeron achegar un pouco máis á zona onde se desenvolvían os actos, á Praza do Obradoiro, houbo algúns incidentes. Vostede foi xa tallante na súa opinión co que pasou nesta manifestación, dixo que fora un erro grave, un erro político grave. Segue mantendo, supoño, esa opinión? Pois efectivamente, aparte, pois gustaríame aproveitar para pois apoiar o labor, o traballo das forzas e corpos de seguridade do Estado. O único que fixeron foi facer cumplir a norma e evitar que alguén pois incumprira as condicións que tiña estipuladas para pois manifestarse libremente. Na miña opinión, o sigo a reiterar, creo que foi un erro pois facer coincidir eses dous actos e tamén pois que o BNG solicitara facelo na Praza da Quintana. Creo que é posible, é lexítimo e é lóxico que o BNG mostre pois a súa pois opinión en contra da política do CDU, da política do Partido Popular, pero existen moitos emprazamentos e moitos días para facer esa demostración de rexeitamento e, por suposto, o que non é de recibo é que a xente pretenda pois saltarse a normativa, saltarse as reglas do xogo e tentar facer o que non poden facer porque non están autorizados para facelo. Houbo algún incidente, como dicíamos, saiu mal parado o voceiro do BNG en Santiago, Rubén Cela, non sei se vostede tivo algunha oportunidade de intercambiar explicacións con el ou se sabe que pasou? A verdade é que non tive a oportunidade de falar con el, lamento calquera incidente que poidera pois afectar a Rubén Cela, digamos, no aspecto persoal, por suposto, pero tamén, insisto, pois invito ao señor Cela a reflexionar ao respecto da súa atitude ese día en relación co acto autorizado e coa pretensión de saltarse a, digamos, os cordóns de seguridade e acceder á Praza do Obradoiro. De todas formas, non sei se lle parece de alguna forma lóxico que utilizaran ese día precisamente, non? Aproveitando a presenza da insisto, incluso poderíamos recoñecer que pois o día é o día aceitado, posto que hai moitos medios na cidade, lóxicamente o BNG o que pretendía é ter a máxima repercusión posible. Insisto, podería haber moitos outros sitios, pero tamén creo que sería bo que un partido como o Bloque Nacionalista Galego, que está nas institucións, reflexionara ao respecto do que é mellor para o seu país. Creo que é mellor que os alemáns, a chanceller, marche da nosa terra, do noso país, de Galicia, coa millor imaxe posible, posto que eso é bo para eses turistas, eso é bo para a nosa economía, e logo despois tamén é posible, lóxico e lexítimo, facer unha manifestación e decir, como dice o BNG, que é posible outra política, o que moitos dos problemas que temos hoxe en día é por culpa, pois, como dicen eles, das políticas pois de axustes que está a impulsar concretamente a chanceller alemán. A marxe desa manifestación, na comparecencia que facían conxunta Mariano Rajoy e Angela Merkel ante os medios, preguntábaselle o presidente do goberno español por esa intención de levar a cabo unha reforma na lei electoral, de maneira que se elixirían os alcaldes máis directamente, a lista máis votada. Vostede é alcalde agora, como ve esta proposta? Bueno, vexo que é unha proposta que nace dun compromiso do Partido Popular de fai moitísimos anos. É unha proposta aberta, é unha proposta que pode ser analizada nun proceso de negociación e tamén vexo que existe un posicionamento a priorístico por parte do principal partido da oposición ao respecto de non negociar nada. A verdade é que creo que é, cando menos, algo no que tiñamos que reflexionar, pois que poida ser alcalde, por exemplo, nunha corporación como a de Santiago, de 25 concelleiros, pois un grupo político que teña unha única representación dun único representante político, que acceda á alcaldía froito dun pacto que modifique o programa electoral e que, polo tanto, non sexa sometido á vontade popular. Creo que todo iso, cando menos, pois algo no que poderíamos e deberíamos reflexionar e que creo que un principio claro e lóxico pois é que aquel que gaña as eleccións sexa o que teña o maior dereito a gobernar naquel sitio onde pois gañou as eleccións, lóxicamente.
Decía Mariano Rajoy ao respecto cando lle preguntaban que lle parecía máis respetuoso coa poboación que se elixira desa maneira os alcaldes. Na oposición non están de acordo. Insisto que dende o posicionamento do Partido Popular é un plantexamento que non está pechado. Creo que iso é o máis importante. O Partido Popular manifestou públicamente a súa vontade de axustar esa reforma pois a un proceso negociador no senso de acadar o máis amplo consenso posible. O que está claro é que se cando manifestas esa vontade negociadora, esa vontade de consenso, atopas un rexeitamento agora e sempre, creo que é lóxico que ti decidas, neste caso o Partido Popular decida, pois plantexar esa reforma e, lóxicamente, non soamente está no arco parlamentario, no arco político de España o Partido Socialista, pois presentar esa reforma ao resto de partidos da oposición e, lóxicamente, escoitar a opinión e tentar buscar, insisto, o máis amplo acordo posible. A oposición, como decimos, rexeita totalmente esa reforma. Ademais, din que é unha medida exprés para conservar certas alcaldías do PP. Vostede, cando escoita estas declaracións, estas opinións, que... Eu escoito esas opinións a respecto, pero insisto que é unha reforma que é froito dun posicionamento e de pois un plantexamento político bello do Partido Popular e que, por exemplo, podería pois ocasionar que no País Vasco pois os alcaldes foran do PNV, podería ocasionar, por exemplo, aquí en Galicia, que o alcalde de Pontevedra pois fora o señor Lores, a través desa reforma do BNG, como consecuencia de que nese concello pois o BNG podería ser, no seu día o foi a forza máis votada, e tamén podería ocasionar que en Cataluña pois os alcaldes foran de Converxencia e Unió ou de Esquerda Republicana de Cataluña. É unha reforma que nace da reflexión tan sinxela como é que aquel que gaña as eleccións debe de ter o dereito de gobernar naquel sitio onde gaña as eleccións. Imos deixar xa todos estes temas que rodearon esa visita de Mariano Rajoy, de Angela Merkel. Imos con temas máis que se centran máis na vida cotiá, digamos, de Santiago. Vostede felicitábase onte polo anuncio da licitación das obras de mellora, dos traballos de mellora que se van a levar a cabo na EDAR de Silvouta, na depuradora de Santiago. Que vai significar esta actuación para a cidade? Pois vai significar que imos mellorar sustancialmente o nivel de depuración desa instalación, imos aumentar a súa capacidade cun proceso que non soamente vai permitir facelo nesta depuradora, sino que poderase trasladar a nova depuradora cando estea feita, e, por tanto, vai ser un investimento que vai ter sentido no tempo, non vai ser, por decir, pois coloquialmente un investimento tirado ao lixo. 4,7 millóns de euros é un investimento moi importante, unha demostración de compromiso do Goberno de España e un chanzo máis que pois subimos no obxectivo de acadar esa nova depuradora e ese saneamento integral do río Sar. É unha actuación que ten moitísimo efecto positivo sobre a situación medioambiental do río, non soamente nese treito que pois afecta ao noso concello, sino tamén augas abaixo en toda a Bisbarra e, por suposto, ata chegar ao veciño concello de Padrón. De todas formas, o que sí preocupa máis é a construción desa nova EDAR, que, como sabemos, cambiaría de ubicación. Están aínda pendentes de que pode pasar con esta nova depuradora? Moita xente tamén pensará nesa reforma, xa vostede nos aclaraba que se utilizará esas melloras, se poderán utilizar na próxima, pero aínda ten que haber próxima. A próxima temos tamén percorrido un camiño importante, nun tempo curto, por certo, temos acadada a aprobación da declaración de impacto ambiental nun tempo récord para unha actuación desta natureza. Témolo acadado, ademais, cun amplo consenso, prácticamente sin alegacións ao respecto do que é a depuradora, o que demostra que foi unha decisión acertada do goberno daquela de Gerardo Conde Roa, que propuxo como parte do seu programa electoral pois acadar ese cambio. Temos, polo tanto, o cambio aprobado ao máis alto nivel, posto que temos unha declaración de impacto ambiental, temos xa o compromiso do Ministerio a piques de ser recollido formalmente no correspondente documento do seu financiamento a través dos fondos 14-20 da Unión Europea, e, polo tanto, temos xa unha folla de ruta que espero que no vindeiro primeiro semestre do ano 2015 poidamos concretar cun compromiso concreto que blinde a actuación para o resto, que permita
que poidamos iniciar esas obras, pois espero que tamén ao longo do 2015 ou principios do 2016 e que permita que poidamos contar cunha instalación de última xeración nunha ubicación correcta, que creo que é axeitada para que esa depuradora non xere ningún tipo de problema no futuro. Dá vostede entón unha mensaxe de tranquilidade para as voces que din que se van perder os cartos, que a depuradora ao final non se vai poder facer. Pois aqueles que critican que imos perder os cartos, aqueles que dicen que non se vai facer a depuradora, o que deberían reflexionar é o respecto de por que unha actuación que foi declarada interesal no ano 2001, que na miña opinión tiña que ter adoptada esa decisión de cambio de ubicación fai moitísimos anos, pois non fixeron nada, deixaron que pasara o tempo, non prestaron atención, non pecharon un convenio e non tomaron ninguna decisión. Agora protestan porque acadamos unha decisión, conseguimos o financiamento para a actuación provisional, conseguimos pechar a nova ubicación, acadar a declaración de impacto ambiental e imos ser capaces de pechar o seu financiamento. Por lo tanto, creo que a xestión, neste caso, dos gobernos do Partido Popular dende o ano 2011 ou 2014-2015 acreditan non somente o compromiso co medio ambiente, sino tamén os feitos que acreditan esa licitación de 4,7 millóns de euros. Imos seguir falando de reformas, neste caso non da depuradora, senón dos colexios públicos de Santiago. Vostede fixo esta mañá unha visita a 3 deses centros que estiveron sufrindo eses traballos de acondicionamento. Como atopou as instalacións? Bueno, atopei as instalacións cos derradeiros traballos para acadar esa millora. Estamos a falar de pintura, estamos a falar de retellados, estamos a falar de equipamentos, estamos a falar de reparacións importantes, puesto que ao final son casi que 240.000 euros en 24 centros do noso concello. Estamos a falar de milloras como a que tive a oportunidade de comprobar no centro infantil, na escola infantil de Conxo, pois do que é o pavimento, do que é as instalacións, actuacións que lóxicamente non rematarán neste ano, son actuacións que debemos repetir ano tras ano, nas que, por certo, a colaboración, a complicidade e a información que xurde dos propios directores dos centros é importante para pois acadar esa planificación necesaria, onde tamén é importante contar coa colaboración e coa coordinación da Consellería de Educación, pero en todo caso, pois tive a oportunidade de falar tanto co director do CEIP de Vite como do CEIP de Lamas de Abade, tamén a directora da Escola Infantil de Conxo, mostráronse pois satisfeitos coas actuacións feitas, lóxicamente pois demandan, é lóxico, é o normal, é a súa obriga, pois demandan milloras adicionais que lóxicamente tamén son conscientes de que o Concello e máis a Consellería pois teñen que canalizar pois de acordo coas disponibilidades e tamén coas prioridades. Por exemplo, falamos en Lamas de Abade da necesidade que pois trasladarei á Consellería de Educación ao respecto de continuar con esa sustitución da carpintería metálica que é imprescindible, posto que é unha carpintería metálica feita no seu día cando o centro foi construído. Son unhas obras que se fixeron durante este verán, estarán listas xa mañá ou nestes días para que en setembro xa poida comezar as clases con normalidade. Respondían entón estas obras ás solicitudes dos centros mesmos de que precisaban unha remodelación? Pois non solamente as solicitudes dos centros, sino tamén o traballo feito no seu día pola concelleira María Castelao de coordinación coa Consellería de Educación, donde a Consellería de Educación asume as actuacións de gran envergadura, as grandes reformas, e o Concello asume as actuacións máis ligadas á situación cotiá dos colexios. En todo caso, insisto, froito precisamente desa coordinación, dese contacto, dese traballo cos directores, que, insisto, imos continuar, porque creo que, lóxicamente, os directores son os primeiros coñecedores da situación de cada un dos centros, e, lóxicamente, a obriga do Concello é atender esas peticións, insisto, dentro dun proceso lóxico de priorización e de análise das diferentes necesidades, lóxicamente tamén do correspondente encaixe no noso orzamento municipal. Hoxe tocou visita, como decimos, a estes colexios. Onte facía vostede un percorrido polas marxes do río Sarela. Esta mañá facíalle unha pregunta a unha compañeira da prensa, dicíalle a que viña tanta visita ou tanto percorrido, tanto facerse ver de algunha forma. A vostede parecelle ou preocuparíalle que na poboación, entre os antigueses, houbera esa visión de que se están facendo ver moito? Bueno, aqueles que me coñecen saben perfectamente que eu dende que tive responsabilidades públicas
aproveito o tempo 100%, considero que pois o alcalde, no seu día o conselleiro, o director xeral ten a obriga de pois ser o primeiro servidor público da estrutura na que está integrado, e, polo tanto, agora no Concello estou a facer o que adoitaba facer cando era conselleiro ou cando fun director xeral. Eu, a verdade é que nunca na miña vida tiven un mes enteiro de vacacións, a verdade é que non boto de menos iso, porque a min o traballo pois é unha pasión, e, polo tanto, estou a facer o que me apasiona. Polo tanto, ese é o meu traballo. É evidente que alguén que accede a unha alcaldía o día 8 de xullo, pois creo que non é lóxico nin razoable que colla vacacións, é evidente que teño que pois tomar contacto e coñecemento cos asuntos municipais e, por tanto, o que estou a facer é simplemente transparentar e explicar á poboación o traballo que, por certo, non fago eu só. Pois é un traballo que fan, por exemplo, o xefe de Servizo de Educación, que estivo traballando todo o verán no mes de agosto para que poideran ser realidade estas obras, o persoal das contratas ligadas a pois os parques os xardíns co tema dos campos deportivos, ou, por exemplo, no caso do Río Sarela, a persoal e a contrata que foi adxudicataria do contrato de desbroces. Por lo tanto, o Concello traballa, o Concello traballou e o Concello seguirá a traballar, e o alcalde, como responsable máximo do Concello, ten que facer o mesmo. Pois cambiando de tema, xa nos queda pouquiño tempo, pero esta mañá Mercedes Rosón anunciaba que para a semana que ven presentará a súa candidatura para ser a líder do Partido Socialista aquí en Santiago. Non sei vostedes se están pendentes desas cousas ou se xa teñen bastante co de dentro, co seu propio partido. Eu respecto ás decisións internas de calquera partido da oposición neste caso, e, por tanto, non teño ninguna observación ao respecto, soamente no ámbito persoal, lóxicamente, a compañeira Mercedes Rosón desexarlle o millor. Pregunteille nunha ocasión a Alejandro Sánchez Brunete, o voceiro do PP en Santiago, se tería algunha preferencia. Non sei a decantar por ninguén, claro está, pero non sei se vostede, a hora de pensar en preferencias, pensaría en quen cree que pode ser un rival máis forte. Ainda que o garde para vostede, claro. Eu penso únicamente no meu equipo e en Santiago de Compostela. Non se molla, entón. E antes de rematar tamén quería facer mención de outro acontecemento. Falamos de acontecementos que son positivos para Santiago, para a promoción da cidade, como foi esa visita dos dous mandatarios que xa falamos, e outro acontecemento, neste caso deportivo, vai ser a Volta Ciclista a España, que rematará aquí na Praza do Obradoiro. Tamén que vai supoñer para a cidade este evento? Merece a pena gastar cartos, facer investimento nun evento deste tipo? Bueno, neste caso temos que agradecer pois o compromiso e o apoio da Xunta e da Diputación, posto que o Concello de Santiago prácticamente non ten custe ao respecto deste evento. Estamos a falar de 20.000 euros de apoio no tema da última xornada, derradeira. En todo caso, para Santiago é unha oportunidade, en primeiro lugar, porque a derradeira etapa é o final, temos actuacións, temos a posibilidade de ver o paso dos ciclistas ao longo de moitísimo tempo, porque é unha contrarreloxo ao longo de casi 2 horas, e temos a oportunidade, lóxicamente, de vender, de proxectar a nosa cidade a través de moitísimos medios. Estamos a falar de moitísimos medios televisivos, deportivos, de prensa escrita, moitísimos periodistas que van coa caravana da Volta e que van ter a oportunidade de estar en Santiago en moitos casos máis de un día, e, por lo tanto, unha oportunidade para vender unha vez máis a nosa imaxe, a nosa cidade, e ser un punto de referencia nos informativos a nivel nacional, por suposto. Que, por certo, en canto a temas de turismo, de promoción turística, temos aí un problema cos datos. Temos a Asociación Hostalería Compostela que nos dá uns datos de pernotacións, están bastante defraudados co que foi o mes de xullo en comparación co ano pasado. Sen embargo, os datos do Instituto Nacional de Estatística din o contrario, falan de cifras moi positivas nas pernotacións de xullo, que son as que vostedes tamén utilizan dende o Concello, non? A verdade é que nós utilizamos os datos oficiais. En todo caso, o que chamo a atención é que nós o que comparamos son os datos do INE do ano 13 cos datos do INE do ano 14, e temos un incremento. Entendo que os hosteleiros comparan os datos do ano 14 dese mesmo mes de xullo cos datos do ano 13 dese mesmo mes de xullo, utilizando o mesmo sistema. Por lo tanto, é sorprendente que, con independencia das cifras absolutas, nós teñamos un incremento e eles teñan un decremento.
En todo caso, creo que podemos comprobar a simple vista na cidade que este ano, na miña opinión, en moitos sitios de España se está a producir unha millora das cifras turísticas como consecuencia tamén non somente dunha millora aínda cativa, aínda que non ten o seu traslado na poboación da situación económica a nivel macroeconómico, sino tamén dunha millora da situación económica a nivel europeo que permite que teñamos máis turistas neste país, sobre todo tamén porque existen moitos destinos históricos que agora están pasando un mal momento e, polo tanto, moitos cidadáns, por exemplo, de Alemanha ou de Inglaterra ou de Francia, que antes desplazábanse, por exemplo, ao norte de África, agora deciden vir a España. Xa para rematar, e como falábamos da Volta Ciclista a España, dun acontecemento deportivo, sabemos que a vostede os deportes gustanlle bastante ou faise ver en varios eventos deportivos. Estivo o pasado sábado no palco de San Lázaro, vendo o Compostela. Que tal foi a experiencia e como ve o equipo? Pois a verdade é que o equipo, na miña opinión, está nun momento bo. É certo que o contrincante, na miña opinión, tamén non estivo á altura, e tamén, ao respecto dese tema, espero e desexo, despois de estar no estadio de San Lázaro, que poidamos cumprir ese primeiro compromiso coa situación do estadio, que é a sustitución, mellor dito, a adecuación do marcador, puesto que está averiado, e a verdade que é unha situación que non é desexable en un partido que, por exemplo, é televisado e a imaxe non é a millor. Por tanto, espero tamén reflexionar ao respecto da situación global do estadio, pero en todo caso no ámbito deportivo a verdade é que gustoume o equipo, a súa definición, o 2-0 é un bo resultado para empezar a tempada. Espero que o vindeiro domingo, o sábado, creo que é o domingo pola mañán, gañen en León e que, polo tanto, poidamos ter 6 puntos cando teñamos o seguinte partido aquí en San Lázaro. E a ver se anima a xente tamén a apoiar o Compostela, e tamén, non sei, dende o Concello se pode axudar a chamar a masa social e tamén aos patrocinadores, que sabemos que están algúns equipos de Santiago aí un pouco mal con ese tema, non? Pois sí, gustaríame que a xente se implicara máis co noso equipo. A verdade é que sí que é o aspecto máis, digamos, máis negativo, ver estadio prácticamente baleiro e triste polos xogadores e tamén pola cidade, e, polo tanto, a ver se cos bons resultados a xente anímase, e logo despois tamén que o tecido empresarial, ao momento é malo, pero poidamos concitar o interese do tecido empresarial para apoiar o noso equipo e que o equipo poida ser o que todos desexamos. Pois, alcalde, non o entreteño máis, moitísimas grazas por vir ao noso programa, como sempre. Grazas a vostedes. Nos rematamos aquí, voltamos o luns con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.